Moi boas, estou en Rianxo, vou participar na carreira popular Concello de Rianxo, proba que se tiña que haber celebrado o día 1 de novembro, pero que se aprazou polo temporal. O percorrido son 3 voltas ata completar unha distancia de 10 km, e tamén é a terceira proba do circuito Barbanza-Arousa, no que de casualidade ahora mesmo estou cuarto, aínda que facendo os descartes, porque son 4 probas e hai que descartar o peor resultado, pois sería sexto. Hai unha mínima opción se falla a xente por arriba, porque senón non creo que chegue ao podio, pero o obxectivo será ese, intentar dar o máximo para esa clasificación e a ver se conseguimos seguir escalando postos. Queda unha hora aínda para a carreira, pero xa imos empezar a quentar un pouquiño. E nada, vamos a ver se quedamos ben e as pernas responden. Primeira volta, 3:41 e medio. Vamos. Segunda volta, 3:40. atleta W Persa. Enhorabuena para todos.
recta final. Pois ata aquí o que foi a popular de Rianxo, con vitoria para Hugo García en 32 minutos e 15 segundos e Rebeca Mariño en 39 minutos e 10 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 34 e 12 da categoría, con un tempo de 37 minutos e 4 segundos, a un ritmo de 3,41 km. Obxectivos máis ou menos, xa que moitos da categoría e que están no circuito quedaron por diante, pero as sensacións foron moi boas, así que contento co resultado. Aínda queda a última proba do circuito, a popular de Boiro, para seguir dando guerra nesa clasificación. O percorrido, como dixen, 3 voltas moi chans, con tan só 2 pequenos repeitos moi curtos, coas súas respectivas baixadas. Circuito con 2 partes bonitas, como é a parte do paseo marítimo, que imos pegados ao mar, e o centro de Rianxo coas rúas empedradas. É unha parte que non me gusta nada, como é a zona do porto. A distancia polo reloxo foi de 10,1 km. O prezo por participar foi de 6 euros para esta proba, aínda que eu xa estaba anotado no circuito, polo que cada proba me costaba 5 euros. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, zona habilitada para aparcar, servizo de guardarroupas, voluntarios ao longo do percorrido, avituallamento intermedio con auga, aínda que non sei na primeira volta se tamén a daban, avituallamento final moi completo e nunha bolsa individual, ademais tamén daban chocolate quente, duchas ao carón da meta e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois os premios que eran acumulativos, e xa sabedes que non estou moi a favor de que sexan así en probas populares, pero polo resto da carreira todo ben. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.